Ben, hoxe imos facer esta manualidade para Samaín, que imos facer coa cortadora láser. Imos a ter estas pezas en cartón para colorear e pegar unhas enriba de outras. Pero o primeiro que temos que facer é o deseño en Inkscape. Así que imos abrir un proxecto en Inkscape. Vemos que aquí temos a páxina en vertical e o que queremos poñela é en horizontal. Así que archivo, propiedades de documento, e aquí en orientación ves que temos a páxina en vertical e vamos a poñer en horizontal. Unha vez que o temos, pechamos. Xa está a páxina en horizontal. Recordade, para facer zoom podemos darlle aquí, nestas flechas de abaixo, ou podemos primeiro o botón de control do teclado e mover a roda do rato. Isto é esencial que o dominemos para ter máis axilidade. Precisamos ter tres pezas polo menos, dúas que son a base, estas dúas, as que sale o gato detrás, vale? E a cabaza é a última, vale? Entón, teñen que ser iguais, da mesma medida as dúas, teñen que ter a mesma base, a mesma medida, e a cabaza ten que poder encaixar aquí. Entón, o primeiro que faremos será unha destas, das bases, copiarémola para que nos dé outra igual, porque é case igual, solo que cambia esta parte de abaixo, que vedes que ten esta unhas ranuras e aquí ten unhas letras. Esta vai ser a parte de atrás e esta a parte de adiante. E despois faremos a cabaza en riba de todo. Vale, entón imos empezar pola base, por exemplo, a parte de diante. Vamos a empezar pola parte de abaixo, que é como un rectángulo. Entón, como é como un rectángulo, pois vamos coller a ferramenta esta, que é a de herramienta rectángulo. Entonces, bueno, facemos o tamaño, pois veremos despois axustámoslo, vale? O tamaño para empezar danos un pouco igual, despois xa axustamos. Vamos poñer por aquí abaixo, vale? E esta vai ser a base. Ben, despois temos que ter, pois, unha especie de elipse para unha das partes da cabaza, vale? E outra redondeada para outra das partes, que é a parte de aquí. Poñémolas á mesma altura e digamos estas partes, vale? Ben, poñémolas máis ou menos así. Ben, ok. Agora temos que facer a parte de dentro e o rabiño do gato e a cara do gato, vale? Vamos coller a ferramenta pluma. Herramienta pluma. Entón, imos comezar facendo o rabo. Mais ou menos por aquí, collemos e estiramos para arriba. Despois vamos irlle dando curvas. E a unir xa rematamos, vale? Agora, que temos que facer? Colocalo ben. Entón temos que coller a ferramenta selector, que é a frecha esta. Podemos agora con isto movelo, colocalo aí. E agora temos que dar as curvas, para que parezca un rabo. Non que non, bueno, así tamén pode quedar ben, pero vamos a ir a herramienta nodo. O mellor é que fagamos zoom, vale? Botón control no teclado e movemos a roda do rato. Agora vamos poder darlle curvas ás liñas. Entonces, se eu quero dar curva a esta de aquí, teño que pulsar encima, vexo que se poñen en azul, eso que está seleccionada a liña que vai desde este punto hasta este punto. E agora xa podo darlle curva, vale? Se lle dou curva esta para este lado, este ten que ir tamén para ese lado. Agora, esta de aquí podo facelo así. Vedes que me sale rara a curva. O tipo de curva selecciona aquí arriba. Vale, pode ser unha curva máis grande, máis aberta. Esta é a máis normal. Para facer esta parte toda, podemos coller e reencher con outro círculo, que vamos a mover dándolle a flecha e colocámoslo por aquí, por exemplo. Pero se non nos gusta o tamaño, pois teremos que ampliálo un pouco máis, vale? Sí? E o talo, pois vamos a facelo ca pluma outra vez, vale? A herramienta pluma e collemos por aquí, facemos algo así, pim, pam, pam, facemos a forma máis ou menos que ten e despois xa o retocamos con a herramienta nodo, vale? E agora
temos que facer a cabeza do gato, que tamén a podemos facer combinando formas ou directamente ca pluma. Entón, para facer a cabeza do gato, vamos ata aí, ata onde empeza a orella, marcamos a orella, vale? Por aquí sería a cabeza, por aquí facemos a outra orella, podemos meter un pouco máis para dentro. Algo así. Vale, que parece un pouco un gato. E agora podemos meter un pouco máis para dentro, se vemos que tal. Ui, vamos a deixar así, vale? Xa se ve que é un gato. E con isto xa teríamos a base. Que pasa? Que cada unha destas son pezas separadas. Entón, se eu quero mover unha, movo e desfago todo. Temos que telas todas unidas, consolidadas como unha soa. Entonces, arrastramos, pulsamos aquí en branco e arrastramos e entonces vais a seleccionar todas as partes. E agora vamos a ir a trayecto, unión. E vanse convertir nunha soa peza. Entón, ahora xa podemos movela, podemos ampliála toda xunta, vale? Cuidado con eso porque queda desproporcionada. Para ampliála de forma proporcionada, quero dicir que non se queda así ou que non se queda así, vale? Temos que darlle aquí, pero pulsando a tecla control. Entonces, a ampliar ou a disminuir vaise facer sempre respetando as proporcións, vale? E non se vai deformar. Control, tecla control sin soltar e movemos para arriba e para baixo, vale? E agora xa temos a base. Esta base vai nos servir tanto para este de aquí como para este de aquí, vale? Solo que aquí lle temos que facer esos furadiños e aquí temos que poñer unhas letras encima. Pois entonces, o único que temos que facer é copiar, darlle control, copiar ou duplicar, ou como queiramos. Se duplicamos xa temos dúas, vale? Xa temos dúas. Vale, xa temos dúas pezas das tres que temos que ter, vale? Ben, agora o que temos que facer é poñer, por exemplo, estas letras. Happy Halloween. Pois vamos aquí a herramienta texto, esta de aquí, pulsamos por aí onde queremos escribir e poñemos, pois, o texto que queremos poñer, vale? A min xa me aparece directamente así, pero igual vos aparece o texto desta forma. Vale? Así, por exemplo. Como o que ven de exemplo é un texto sin relleno, solo cos bordes, vedes que pon Happy Halloween e parece que é como para que pintemos dentro, coloquemos algo encima, pois vamos facer esas letras tal cual. Para iso, temos que facer unhas letras que, en lugar de estar pintadas por dentro, vale, só teñan a parte do borde. Entonces, temos que sombralas todas. E aquí, esta opción é o recheo, vale, e isto é o trazo, o borde, vale. Entonces, ten que ter borde. Imaginemos que queremos que sexan de cor negro. Pois pintamos aquí de cor negro. Vedes que o borde se está poñendo de cor negro, non? E agora temos que quitar o relleno. O relleno sería o que está en vermello. Pois para quitalo vamos aquí e poñemos en relleno a X esta. Quer dicir que non teñen recheo. Vale, entón, agora xa non teñen recheo. Tamaño de letra, pois podemos poñer aquí. Vale? Isto quedase moi pequeno. Poñer aquí. Ou podemos despois directamente coller a frecha, mover e ampliálo logo. Aquí, por exemplo, collemos, pulsamos control para que salga proporcional, ou, aunque igual nos interesa que quede así, menos proporcionado, pero así. Vale, por exemplo, vale. Aí. Podemos facelo de moitas formas, pero esa sería unha, vale? Xa teríamos as letras Happy Halloween. Podemos elixir outro tipo de letra que nos guste máis, pois se queremos aquí, depende dos letras que teñamos instaladas, pois poderemos poñer unha ou outra, vale? Por exemplo, esa, vale? E listo. Bueno, despois cada un probades a que máis vos guste. Que máis nos queda? Vamos facer os recortes estos nesta, vale? E estos recortes van ser para logo poñer a peza de pé e entonces teñen que ter un punto de apoio, que son esos trianguliños de aí, vale? Que teñen que ser da mesma medida. Esta altura ten que ser como a altura do trianguliño. Isto vai ser a base no que apoiar e isto vai ser o que vai ir pegado aí. E ir a esta de aquí, que é onde queremos poñer as bases, e poñelas pois máis ou menos pois separadas de forma proporcional. Para facer iso,
collemos o rectángulo e collemos así por aí. Esta peza sí que ten que ter recheo, vale? Para que sexa máis fácil de visualizar. Vamos a poñer todo o mesmo cor, relleno e trazo, vale? E agora temos que coller a frecha, vale? E así, máis ou menos, para ver o tamaño desta a medida, vamos a ir aquí arriba á dereita e vemos que pon H. H é a altura de height, vale? E weight é o ancho da peza. Entón, se lle poñemos aquí, por exemplo, 5, vemos que se fai máis ancha. Se poñemos 10, fai ainda máis ancha, non queremos que sexa tan grande. Vamos a poñer 5 de ancho, vale? Estos serían 5 milímetros, se non me equivoco. E aquí vamos a poñer de alto, pois 10. No, vamos a poñer de alto 15, vale? Ben, pois agora temos esta peza aquí. Vamos a intentar que quede xusto aí, vale? Xusto aí. Podémosla subir por aquí na Y. Se damos menos, vais a subir, vale? Aí, aí. Ben, e agora temos que copiar, duplicar o que queirades. E entón xa temos dúas, duplicamos outra vez e xa temos as tres. Más ou menos. Ben, o que sí que temos que facer agora é os trianguliños que vos dicía que o que vamos pegar como apoio, vale, teñen que ser da mesma altura. O bon que estábamos medindo isto aquí, exactamente, sabemos que a súa altura é 15, vale? É esta de aquí. Entón, os trianguliños teñen que ter a mesma altura. Se cadra podemos, vale, para facer un triángulo, o que temos que facer é coller a pluma, vale? E pois podemos facelo aquí directamente. Despois xa o movemos. Así xa ten a mesma altura, vale? Se nos fixamos, pois, e se non, agora collemos aquí a flecha, e pulsar aquí, xa nos vai poñer aquí a altura que ten este triángulo. Nos queremos que teña unha altura de 15. Ui, de 15. Borramos, escribimos 15. Bueno, 15 exacto. Non se nos pon 15 exacto. Da igual, ten que ser tamén, de feito, ten que ser un pouco máis pequeno para que encaixe mellor. Así que así nos vale. Ben, temos que ter 3 destos, vale? De base, eu creo que nos vai valer así, vale? Podríamoslo facer con máis base, pero creo que así nos vai valer. Entón, temos que ter 3, un para aí, outro para aí e outro para ese, vale? Despois xa o recorta e os pega. Ben, podémoslos, para que non nos molesten, bueno, podémoslo deixar aí, despois a cabaza facémosla aí. Que máis peciñas temos que facer? Pois aquí fai a cara do gato e fai tamén as letras por separado, porque vai nas pegar aquí encima para que teñan relevo, vale? Entón, podémoslas copiar e facer por aquí. Ui. Collemos para mover isto e movémolas por aquí. Aí, vale? Isto temos que cortar esta peza. Para cortar temos que seleccionar a de abaixo, damos aí con esta primeira grande, despois unha destas, trayecto diferencia. Agora funcionou. Que pasa? Que se nos queda eso aí. Por qué? Nin idea. Vamos a facer unha cousa que por aí ten que cortar, verdade? O trazo non quero que sexa tan gordo. Sin trazo. Vale. Volvemos a darlle a frecha, damoslle a grande, damoslle a pequena, trayecto, diferencia. Agora cortou. E agora se facemos o mesmo, pulsamos na grande, pulsamos na pequena, trayecto, diferencia. Ben, por fin, temos eso, vale, temos as bases. Ok, agora o que temos que facer é a cabaza de diante. Pois para facer a cabaza de diante podemos partir desta mellor que está enteira, vamos a dar duplicar, vale, e despois imos ir cortando cousas. Entón, ou podemos utilizar de base e facer por encima. Por exemplo, a cabaza ten que estar formada pois por 3 circuliños, vale, así, máis ou menos, igual que a de atrás, vale? Se a facemos en negro,
mellor facela noutra cor para poder... Vale. Que máis ten de especial esta cabaza? Pois ten tamén a parte do rabo igual, non? Entón vai non ser máis fácil cortar o que non ten igual a cabeza do gato e vamos quitar por aquí, vale? Facemos así, pim, pam, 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 vale? E isto vamos lle dar a control menos, uy, no. Temos que seleccionar a parte de diante e a parte de atrás, parte de diante e control menos, vale? E así cortouse, vedes como se cortou? A ferramenta pluma, eu vou a seleccionar por aquí, vale? Que por aquí é onde quero cortar e vou a coller todo isto, todo por onde está a forma de abaixo, vale. Entón, agora, fixadevos, se lle dou aquí, podo mover esta forma, vale? Esta forma de aquí, eu o que quero é cortar por aquí e quitar todo isto. Entón, se lle meto isto aquí, ben, e agora temos que unir estas dúas pezas, ou estas tres, tiñamos varias pezas diferentes, unímolas, seleccionamos, control shift para seleccionar tamén esta, e trayecto, unión. Xa temos todo nunha. E agora, como vemos aquí, hai que facerlle estas liñas dos ollos e da boca, porque por aí ten que estar recortada. Entón, para facer os ollos, podemos coller a pluma, e ca pluma vamos facer as formas dos ollos. Vamos facer un deles, solo un. Entón, por exemplo, vai ser así, vale? Podemos lle dar curva tamén se queremos, herramienta nodo, un pouco de curva, ui, damos aquí, aí, e un pouco de curva, vale? Ben, e agora duplicamos este ollo, duplicámolo e a darlle aquí a flecha de mover xa temos dous. Que pasa? Que este ollo é exactamente igual que este. Eu creo que o que quero é que quede ao revés, mirando hacia outro lado. Entón, tendo marcado este, vamos lle dar aquí a isto que pon aquí, reflejar los objetos seleccionados horizontalmente. E xa se nos queda hacia outro lado. Podríamos reflejalo verticalmente, se queremos que mire para baixo, pero así. E agora xa temos os dous iguais, senón, se fixéramos de un en un, quedarían diferentes e quedarían medio reforme. E agora temos que facer a boca. Donde a boca, pois, queda diferente deste lado que deste. Podenos gustar? Si, podenos gustar, pero se queremos facer simétrica e que quede exactamente igual, partindo pola mitad deste lado que deste, vamos a facer solamente a metade da boca. Entón, facemos por aquí esta parte, e ata aquí a metade, E agora facemos unha liña como se partíramos a boca pola metade e facemos aquí isto, aquí e agora isto así. Vale. Agora vamos a dar as curviñas que nos pareza que queden ben. Por exemplo, aquí ten un pouco de curva, ao de exemplo, vale? Por aquí casi non ten. Por aquí ten, pero por aí así, vale? E este vamos a baixar un pouco, vale? Así retocamos un pouco. Ben, pois agora temos que duplicar este para ter dous iguais e unilos para ter a boca inteira, pero ten que estar este mirando para o outro lado. Entonces o mismo, damos aquí a reflejar, xa queda mirando para o outro lado, poñémoslos así pegados, seleccionamos os dous, control shift, trayecto, unión, xa son solo unha peza. Xa temos a boca igual deste lado que deste. Que pasa? Que podemos retocala para que, por exemplo, polo medio... Ben, pois xa teríamos isto que dixemos que isto non iba a ser pintado, iba a ser recortado para que logo quede como un furadiño aí. Entón, o que vamos a facer é seleccionar as tres, seleccionar a do fondo e damos aí control menos. Non funciona así. Temos que
seleccionar primeiro do fondo e logo unha, control menos. Seleccionamos a do fondo, ca flecha mellor, unha, control menos. E outra, control menos. No, a do fondo primeiro e esta. A do fondo primeiro e seleccionamos estas dúas, teñen que estar marcadas, vale? E xa está. Vale, entonces vai recortar desa forma o cartón e aquí vai gravar esas letras. Vai nas gravar para que despois podamos colocalas. Que máis temos que facer? Pois eu creo que xa está todo. Agora só teríamos que dicirlle á impresora como vai ter que imprimir. Eu quero que isto todo o pinte de negro. No, quero que solamente corte pola línea un triángulo. Entón, para iso, isto temos que ir a efecto, trayecto, objeto, relleno. E vamos a ir en relleno, que non teña relleno, e en color do borde vamos a poñer todo a pa dereita e se queda así. Vale, entonces a cortadora láser vai cortar por esta liña e punto, e non vai facer nada máis. Se lle poñemos con relleno vai ter que pintar todo isto, tal, e entonces vai tardar o triple. Entonces, como necesitamos tres iguais, pois eso, poñemos control V, control C, control V, copiamos e pegamos. E xa está, xa temos tres trianguliños. O mesmo, isto só nos interesa o contorno, non nos interesa que pinte isto de negro. Entonces, non ten que ter recheo. Vamos a recheo, quitámolo. O que ten que ter é trazo, isto sí. E o trazo ten que ser vermello porque é onde queremos que corte. Quedase no super gordo, por qué? Porque en estilo de trazo aquí temos 11. Isto ten que ser 1 como moito de grosor, vale? Ou incluso menos, 0,5. De feito, estes vamos a poñer todos a 0,5. Vai cortar todo por aquí, vale? E as letras o que vai facer é gravalas, vale? Gravar é como trazar as liñas. Vai nas queimar e vai deixar esas letras como escritas. Para gravar, vamos a dicir que vai a gravar o que este de cor azul. Eliximos un cor azul así e non quero que sexan tan gordas, só quero que me marque unha lixeira liña. Canto máis gordo, máis tarda. Entón, eso, que me deixe unha lixeira liña para logo pegar estas en riba. Xa está, estas teñen que ser do mesmo tamaño porque logo as vamos poñer encima, vale? E listo, con isto xa teríamos todo o que precisamos para mandar a cortadora. Que hai que facer agora? Archivo. Bueno, primeiro guardamos o proxecto, vale? Guardámolo, poñemos o noso nome, podemos Cabaza, ou que sexa, por si queremos retocalo, ou o que sexa. E despois, vámoslo exportar. Para enviar a cortadora, exportar. En que formato? Temos que dar aquí, archivo, exportar, e vais a nos abrir esta ventá. Aquí eliximos onde vamos guardala, en que carpeta, vale? Damos a carpeta para escoller onde queremos que se garde, no escritorio, por exemplo, para atopalo rápido, e aquí eliximos o formato, PNG é un formato de imaxe, temos que elixir SVG, vale? SVG, vale nos este, Inkscape, SVG, e damos a exportar, e vais a guardar o arquivo con formato SVG na carpeta que está aquí marcada. Poñemos exportar, vale? E agora temos que subir este arquivo á aula virtual para que eu poida logo ter esos arquivos e mandalos a imprimir a cortadora. Outra cousa importante é que para aproveitar mellor o cartón, todos estes espazos vamos a aproveitar o espazo, vale? Entón, e así estamos aproveitando moito máis o espazo do cartón e perderemos o que hai polo medio, eso non nos vai valer para nada, pero esta parte quédanos para outra cousa. Entendedes? Ben, entón agora sí, exportamos de novo, exportar, SVG, exportar, reemplazamos o que tiñamos e agora vamos a subir á aula virtual, vale?